Melquíades Garrido Martínez. Votos a favor de don Claudio. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Don José Antonio García López. Votos a favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doña María del Pilar López Llanes. Votos a favor de doña María del Pilar López Yáñez. Votos a favor. Don Efraín Castro Caloto. 2. Don Efraín que non se Y don Benjamín. Bueno, ao non haber obtido maioría absoluta ningún dos candidatos, é proclamado alcalde o concelleiro que encabeza a lista que obtivera maior número de votos populares no correspondente municipio. En caso de empate se resolverá por sorteo. O concelleiro que obtivo o maior número de votos populares con 2.308 votos foi don Claudio Melquíades Garrido Martínez e, polo tanto, é proclamado alcalde presidente do Concello de Sarria.